O Punto Lila, que se instalará no Armadiña Rock esta fin de semana, estará coordinado por axentes de igualdade e ofrecerá información e asesoramento sobre violencias machistas e agresións sexuais, co obxectivo de concienciar e sensibilizar a sociedade no seu conxunto sobre esta lacra ca que hai que rematar. As persoas interesadas poderán atopar información nestes puntos como folletos, así como se fose necesario todos os servicios dispostos para denunciar un caso de agresión sexual ou ben recibir atención psicolóxica e xurídica. O Punto Lila podese definir como un lugar onde se atende, escoítase, médiase, infórmase a todas as persoas que ali se acheguen. O obxectivo é ofrecer un punto de atención contra as agresións sexuais, humillacións, acoso sexual, vexacións machistas, etc., tanto para as agredidas como para as testemunhas. Neste punto, situado na Praza da Chousa e operativo dende as 12 da noite ás 4 da mañá do venres e o sábado, poderase atopar tamén información da campaña da Deputación Eu decido, ti respectas. Ademais dos teléfonos de urxencia habituais, como o xenérico 112 e o específico para casos de violencia machista 016, durante os días 24 e 25 de agosto habilitarase o número 604 050 557, que estará operativo ás 24 horas. O punto informativo estará en constante comunicación coa Policía Local para axudar e actuar no caso de que se produza unha agresión. Ademais dos teléfonos de urxencia habituais como o 112 ou 016, que é gratuito, específico para casos de violencia machista, dispoñemos un teléfono que estará operativo as 24 horas do día. Tamén para que calquera muller ou calquera persona que este no festival vexa unha agresión ou eso, que chame, ou se achega ao Punto Lila ou nos acercaremos ali a buscala. A iniciativa, promovida pola Concellería de Igualdade de Poio, conta cos servicios da Asociación de Axentes de Igualdade de Oportunidades Galega e a colaboración da Deputación de Pontevedra e a Policía Local.